Carlos, que me dixo que me olvidei dunha anécdota relacionada co asesino de mon pai, Erasmo Montenegro. Había un marilleiro que debía ser home de confianza dele, e tiña un fillo, que era amigo meu, do mismo barrio, chamábase Emilio Donoi. Este Emilio iba a abogar a gamela, porque Erasmo Montenegro gustaba de pescar, entón tiña unha gamela, e Emilio iba a abogar. Un día díxome: Toniño, porque chama Toniño, ven comigo, vamos a levar a Erasmo Montenegro a pescar. Eu, sin maldad ninguna, non tiña. Vamos, eu quería ir a Chalama tamén. Lá vamos, nos ven Erasmo Montenegro, que era un fulano, un corpachón, cabeza grande, rapada, tipo nazi. Hoxe en día as cabezas rapadas están de moda, pero naquele tempo, os nazis, as películas dos nazis, a cabeza rapada, un grande, fuerte. E chegou ali, quedámonos ali nunha rampla que había dicindo de Meistú, esperando por ele, en barca de pé ali na Chalana, balanzouse toda, parecía que iba a fondo, o peso dele, ele sin sentarse ni nada, seguiu de pé, e nos bajando, e de pé ali como un chulo que era. E ali a pouco pregúntame: rapaz, ti como te chamas? Dixo eu: Antonio Monroy. Él sabía que por ali non había muitos Monrois. Ademais, ele estaba, había fábrica de Valcárcel, ele vivía por o lado da fábrica e nós vivíamos por o lado da casa, o sea que prácticamente, el, meu pai, sindicalista, e dali, ele sabía moi ben a quen matara, onde vivíamos, e sabía todo. Cando dixemos: Antonio Monroy, dixo que este é o filho. Demos unhas cuantas hojadas máis e dixo: rapaz, volva para terra. Volvemos para terra, amarramos a trama a la mãe de Erasmo, a canalongo para casa, de volta. Non foi capaz de resistir o fillo do que ele había asesinado ali, mirando como ele. Despois de moitos anos me din cuenta eu disso, e dixe: mira, cabrón, agora me dou cuenta eu porque aquel día viu de volta, non foi a pescar. Era unha anécdota que me había esquecido, e nada máis.